Río Natura Monbus caeu con claridade na pista de estudiantes. Os galegos protagonizaron un bo primeiro cuarto liderados por Corbacho e por Peterson. Acabaron ese parcial con vantaxe, 18-20, pero despois cederon ante a melloría de estudiantes. Foi clave o dominio do rebote madrileño e a chega de Curich, con 22 puntos. 87-77 foi o resultado final. Con esa vitoria, o Estudiantes acada a permanencia. Obradoiro vai no festexar ante os seus este xoves no SAR. Objetivo cumprido, gustaríanos refrendalo cunha vitoria, non? Non fomos quen, pero si ledos, porque ao longo dun ano moi difícil, a partir de fai 2-3 meses, acadar o objetivo a falta de 4 xornadas para estar contento. Río Natura Monbus recibiu a noticia da súa permanencia matemática antes de xogar contra os Estudiantes. Despois non puido acadar a vitoria, que se segue resistindo na pista colexial, a única histórica na que non gañaron aínda os santiagueses. O Río Natura Monbus saltou a cancha do Pazo de Goya con moito que celebrar dende a mañá tras a victoria de UCAM Murcia en Badalona. Os de Santiago sabían que unha temporada máis seguirían sendo equipo da Liga Endesa. Para nós sempre conseguir o objetivo de seguir un ano máis da Liga Endesa, vamos, é como un título. Parecía no primeiro cuarto que a festa ia ser completa. 4 triplas de Corbacho poñían por diante o Río Natura, pero o 20 Estudiantes si tiña moito por xogar. A victoria tamén les aseguraba a permanencia. Curich e Banis tiraron dos madrileños que chegaron a ter unha vantaxe de 18 puntos. No último cuarto apareceu o mellor Río Natura Monbus. Un parcial de 17-9 colocou o de Santiago a 10 puntos con tempo por diante, pero o 20 Estudiantes xa non cedeu máis para chegar a ese resultado final, 87-77, agora 4 partidos por diante para pechar outra gran temporada. Temos que traballar duro cada partido e intentar facer o maior número de vitórias posibles. Este xoves ás 8:15 o seguinte compromiso no SAR, coas cámaras da segunda canle desta casa en directo fronte un Cajasol que tenta asegurar a súa clasificación para a loita polo título.